Devolver, axudar e homenaxear son as tres palabras que resumen o obxectivo da carreira solidaria de Leo, unha proba que nace en Meis para recordar a Leo Diz, o bebé meisino que faleceu en novembro de 2022 tras loitar contra unha enfermidade rara. Devolver á sociedade todo o que nos dou, porque no peor momento das nosas vidas todo o concello e toda a comarca se volcou con nós. Porque dende o 25 de outubro nos encontramos con personal médico e sanitario maravilloso. E porque unha familia, e digo familia con mayúsculas, nos acolleu na súa casa de San Cugat para que Leo fose o neno máis feliz do mundo. E tamén porque outra familia, no peor momento da súa vida, decidiu regalarnos esperanza doando os pequenos pulmóns do seu fillo ou filla. A cita celebrarase o vindeiro 1 de outubro na contorna da área recreativa de Portopisón e a Baralla. O centro de operacións instalarase no campo da Feira Meisino. Consistirá en carreiras de atletismo con diferentes distancias e categorías e paralelamente vaise levar a cabo unha andaina circular pola contorna da área recreativa de Portopisón e o río da Baralla duns 6,5 km. Contar con escolares do CEPI do Mosteiro e outros da comarca, xa lle avisei aos meus nenos do cole que se non veñen suspenden. Ser unha carreira popular de 5 km federada e incluir un formato menos exixente como é a andaina, creemos que podemos superar os 1000 participantes. Ese é o reto. Confían en que o carácter solidario da proba atraia numeroso público. O recadado destinarase a axudar a Federación Galega de Enfermidades Raras e Crónicas. A segunda palabra sería axudar. Axudar a que moitos leos teñan un futuro mellor e ensinar aos máis novos que non subestimen a súa capacidade transformadora, realizando pequenos xestos, como pode ser o de participar nesta carreira. Digamos que as sementes de Leo e Bosa son tremendas e ahora nos sorprendedes con isto, fai pouco que estuvemos aquí tamén, e o que non vos quede a menor dúbida é que todo o recaudado, todo o que estades facendo é para centos de persoas. A data límite para formalizar a inscripción de forma online será o 27 de setembro e pode facerse a través da web da Federación Galega de Atletismo. Búscase que esta primeira carreira solidaria de Leo sexa todo un éxito e que o recordo do pequeno volva a mobilizar a cidadanía. Leo foi o neno de todos os veciños de Meis desde que naceu, desde que sabemos da súa enfermedade, e así é que o Solifesti, como decía Toño, se convirteu nun revulsivo social, nun movimento social sin precedentes na historia do noso concello. E a terceira palabra sería homenaxear. Queremos facer unha festa do deporte, da diversidade, honrando a un ser maravilloso, a un ser de luz que veo ao mundo para facelo mellor sen el sabelo.